Señoras e señores deputados, señor Feijóo, hoxe, mentres nos estamos aquí nesta sesión da Deputación Permanente, hai miles de persoas que están loitando contra o coronavirus, miles que están abrindo tendas, supermercados, que están en gasolineiras, centos de traballadores e traballadoras do sistema sanitario público que están dando o mellor de sí para loitar contra esta pandemia e creo que se merecen ver a mellor versión deste Parlamento. Eu, desde logo, creo que non é o momento nin o lugar de que veña aquí con un discurso que está vello e que está caduco, que veña aquí a facer de oposición da oposición. Desde logo creo que os galegos e galegas se merecen algo mellor e que non nos decepcione tamén ante unha situación de extrema gravidade como a que estamos vivindo. A nosa vontade está moi clara, a de sumar, a de traballar, ao de que vostede poda aproveitar as propostas que lle temos trasladado e quero reiterar que ten a Xunta de Galiza e ten todo o conxunto de galegos e das galegas a leal colaboración do BNG, tanto nos concellos, nas deputacións, como organización política. E estou convencida que xa lle gustaría a Sánchez ter a oposición que vostede ten neste momento, señor Feijóo. Si quere, podo lerlle algunhas das frases que fixo e que dixo onte Pablo Casado no Congreso e poderá vostede comparar cal é a actitude e a lealdade que está tendo neste momento a oposición en Galiza co que está pasando no Estado. E creo, señor Feijóo, que este non é o momento para a propaganda. De verdade, xa falaremos do que pasou coa sanidade pública deste país. Hai tempo, neste momento, o urxente que a sanidade funcione o mellor posible, que teña o maior número de medios e que este o mellor preparada para poder enfrentar unha crise do calibre da que temos neste momento. Estamos vendo o que pasa noutras latitudes. Desde logo, creo que é urxente que fagamos todo o posible para que iso non pase en Galiza. Tamén entendo que este, de verdade, non é momento para ironías. Xa lle expliquei en que pode mellorar o seu goberno. Ten un documento con 18 páxinas, con medidas concretas que pensamos que hai que adoptar. Pero tamén lle expliquei algunhas cuestións que era importante no que tomara a iniciativa. Unha é pechar aqueles territorios que son un foco de contagio, porque vostede sigue recoñecendo que non está funcionando ben o estado de alarma, que sigue habendo persoas que poden vir a contaminar outros territorios que teñen unha menor incidencia, contaminar as persoas. Por lo tanto, esa medida que foi eficaz, que se aplicou en China desde un primeiro momento, por que non trasladalo ao Estado español? Eu xa sei que non depende de vostede, pero vostede pode pedilo, igual que o de blindar Galiza. Dixo na súa intervención, vostede non estaba de acordo con que se abriran as perruquerías e trasladou o Goberno do Estado. Por que non o fai nunha medida de gran alcance e de gran impacto como as 5 propostas urxentes que nós lle estamos facendo? Decímoslle, traslademos como Deputación Permanente un gran acordo no que pidamos que hai que fechar aqueles lugares que son un foco e que, por lo tanto, poden estender o coronavirus, que hai que blindar aquelas zonas que teñen unha menor incidencia neste momento, como é o caso de Galiza, que hai que paralizar toda actividade que non sexa imprescindible, porque, insisto, xe hai persoas que están poñendo en risco a súa vida en condicións que en moitas ocasións non son as mellores para realizar os seus traballos porque non se blindou toda a actividade. Esta medida tomou na Italia tardíamente. Non repitamos os erros de outros lugares. Aprendamos do que outros están facendo mal para que realmente as cousas aquí se fagan mellor. Porque, mire, pode ter a certeza, o BNG o que quere é que acerte. O BNG o que quere é que acerte, porque eso será bo para a vida dos galegos e das galegas e porque será bo para o noso futuro, porque estamos nunha situación de emerxencia na que nós, desde logo, non entendemos de partidismos nin das cores dos diferentes gobernos. Este é un momento de traballar unidos polo futuro de Galiza. E mire, creo que me entendeu mal. Eu o que dixen é que a finais de xaneiro a OMS lanzara unha alerta internacional sobre o que significaba o coronavirus e que a partir de aí houve toda unha serie de indicacións aos gobernos e que todos os gobernos chegaron tarde. Todos os gobernos chegaron tarde, señor Feijóo. Eu, desde logo, non creo que o seu goberno se anticipara á crise das residencias de maiores. Penso que se vostede pensa que o fixo ben nesa crise, estáse equivocando. Creo que se vostede considera que se anticipou para garantir o suministro necesario
no ámbito sanitario, no ámbito dos servizos públicos ou no ámbito da actividade esencial neste momento, tamén creo que se equivoca, porque a realidade é que non temos material suficiente. E creo que o personal merece un respeto e que non está para un pim-pam-pum entre a Xunta e o Goberno central utilizando este tema como excusa nin outros. Creo que estamos nun momento no que se require que os gobernos non estén buscando como responsabilizar a outro da crise, sino que se unan para traballar para que haxa solucións e, sobre todo, para garantir a seguridade no traballo, a vida e o futuro deste país. Por iso tamén creo que vostede se equivoca se cree que se anticipou nas medidas económicas. Non creo que hoxe os autónomos e autónomas deste país estén contentos, sobre todo porque ven que noutros gobernos autonómicos se dan axudas directas e que este goberno non o fai, ou tamén temos a sectores preocupados como no marisqueo ou na pesca. Señor Feijóo, desde logo, creo que aí vostede non se está anticipando e creo que se equivoca se cree que con medidas tardías e insuficientes está todo feito. Nós, desde logo, insisto, queremos que acerte polo ben de Galiza, queremos que acerte polo ben da saúde das persoas. E remato cunha última reflexión. Falouse aquí do importante traballo que están facendo as mulleres nesta crise. Eu decío tamén na miña primeira intervención, non? Estamos vendo como son traballos moi precarizados de mulleres, caixeiras, limpadoras, coidadoras, moitas delas tamén traballando na administración pública que nos están sacando as castañas do lume. Confío que esta e moitas outras das aprendizaxes que temos que facer desta crise sirvan para que no futuro traballemos para cambiar esa realidade. E conclúo, se me permite, presidente do Parlamento, 20 segundos, reiterando a vontade de colaborar do BNG, a man tendida para superar esta crise e orgullo porque estou convencida de que os galegos e as galegas somos capaces de sair adiante, que o vamos a facer e que hai que lanzar tamén unha mensaxe de esperanza nestes momentos tan duros. Moitas grazas.